O Coworking Boirense Laz Emprega Collo Rumbo e inicio os talleres de formación Esta mañá a Asociación Rianseira de Empresarios Acollía o primeiro deles Terón comezou en Rianxo os talleres de formación do programa de Coworking Laz Barbanza impulsado polo Concello de Boiro xunto coa financiación da Deputación Provincial da Coruña e a colaboración da Asociación Boirense de Empresarios. Esta mañá, na sede da Asociación Rianxeira de Empresarios iniciaba o so taller sobre metodoloxías para startups. Trátase da primeira das actividades que se vai facer no marco desta iniciativa, un taller presencial e telemático que se realiza xunto coa Asociación Rianxeira de Empresarios. Os asistentes coñeceron de maneira práctica cales son e como funcionan as metodoloxías áxiles nas estrategias de negocio. Bueno, pues el programa Las Barbanza... Es un programa eh, lanzado por el Consejo de Boiro y eh, financiado por la Diputación de La Coruña, que consiste en una aceleradora de empresas. Eh, que ofrecemos a, a los negocios de nueva creación o bien aquellos que ya están consolidados y quieren madurar. Les ofrecemos una serie de actividades y servicios, eh, todo ello englobado en el programa, eh, bueno, pues para ayudarles a, a que sus resultados al final pues sean un poquito mejores. Estamos buscando 20 proyectos que puedan entrar a la primera fase de, de incubación, ¿vale? donde recibirán formación, recibirán mentoring. E de aí eh a través de unha sesión de demo day, onde expondrán todos os seus proxectos, serán seleccionados 10 que pasarán á fase de aceleración. Ya pues, para ponerlos en contacto con inversores e un pouco con el ecosistema emprendedor de da comarca. O obxectivo deste programa é fortalecer o actual ecosistema emprendedor da comarca do Barbanza, favorecendo o establecemento e permanencia no espazo de traballo colaborativo de Boiro de novas empresas. A aceleradora Laz Barbanza vai acoller 20 proxetos de carácter intersectorial na fase inicial de formación e mentoring, dos cales 10 pasarán á fase de aceleración. Os interesados en presentar proxetos de carácter innovador para participar neste programa teñen de prazo ata o 6 de setembro. Seleccionaránse 20 proxetos. 10 serán finalistas e accederán ao viveiro de empresas, onde se acelerarán para sair ao mercado poderán establecerse durante un ano no viveiro de empresas, tempo no que se agarda que se alogren inversores. O proxecto La Barbanza é eh, un proxecto para emprendedores, eh, onde se van a, a clasificar unha serie de empresas para buscar as sinerxias entre elas, Eh, vais a realizar no Viverio no de Empresas de, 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 de Boiro, que está situado no polígono de Espiñeira. Eh, para nós eh, é moi importante porque era un, dos, mm, unha das ideas que nos eh, tiñamos eh, en mente, é eh, dicir, darlle contido a ese, a ese espacio de, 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 de co-working o Viverio de Empresas que estaba aí desde 2011 eh, nunha situación pues, de, de, de paro total, é eh, dicir, pouco se facía, pouco, eh? pouco ou nada, facías algún curso de cociño, hostelería e nada máis. Entón, o noso objetivo desde o Concello é darlle eh, pois, contido, este é unha oportunidade, unha oportunidade inmellorable que non podemos desaproveitar, eh, gracias á Diputación da Coruña, que é unha empresa como, como a deles. As inscripcións para o programa son totalmente gratuitas e as bases e toda a información está disponible na página web